Se alguén ten un anel ou un colar... A ver, dixeron antes que... Mira pa aí, Hola. Hola. Ostras, Ostras, pero eso... Que podrían ser esmeraldas. isto non leva nin ao Mar Montes, leva isto, Espero que señan falsos. No, que sean Non auténticos. señan de verdad. Porque, que historia ten este anel? Nada, regalou o meu home, xa fai 38 Que farías? Que anos. farías para che Para que me regalar? Bueno, fai 38 anos. Hai 38? Agora non me regalades. E regaloucho dicindo que eran... Verdadeiras. Pero que son? Ai, non sei, eu non sei que son. A ver, é bonito. Que son isto. verdadeiros, claro. Son É bonitos, sí, bonito. é bonito, Isto, bonito. ao mellor é bonito. E se Ao mellor, descubres Claro, que... ao mellor bonito, en calquera tómbola que lle tocou, calquera Tamén. cousa. Ou non, que Pero- deses das bolas que A hai. ver, o detalle que é bonito. É bonito. No, é bonito e acordouse de ti. Exactamente. Claro, O pero- importante é que me regalou. A ver, te acordouse de ti. Exactamente. Pero ti préstanos o anel para que o analice Marcos Pérez. Sí, Sí? sí, sí. E se descubres que é falso? Bueno, falso, hombre. que... A ver, deixa-nos ver, saca. Bueno, hombre, ahora xe total xa levo 38 anos. Sí, ahora da igual. Agora, Xa casi ten un valor, xa casi lle coñeche cariño. casi. Pero brillar, brilla, Sí. E é bonito, A Claro. veces as cousas canto máis brillan tamén, hai que desconfiar, Bueno, non? bueno, pero Bueno, eso vai no valor sentimental. Bueno, valor sentimental, pero si son de verdade tamén ten valor do outro. Nunca se sabe, Bueno, eu non o vendería agora. Bueno, ahora non. Non, se che dan 3.000 euros. Bueno, algo máis. Sí, home, Eu bueno. non sei, pero Con 3.000 pensaba, home, Sí. sí. Claro, son 38 anos, teria que ter máis valor. Claro, mira isto. podría ser. Levamos ali o que? Sí, Levo yo. Sí, levamos yo, sí. Si Vamos me lo a deixa ir ela... un pouco ali, non? Sí, Pues veña. levo aí, veña. Pero de momento chamar por nós, Raquel Ataria, estamos falando de euros. Efectivamente, imos ir Mucho ao pedo, taxador, pero antes Vai. facede paradiña aquí neste recuncho que falando de euros tamén repartimos cartiños, non sei se tantos como para comprar un anel de semellantes características. bonito, A ver. Há tempo para máis, tiñamos máis temas pendentes, pero sí que imos facer unha pregunta rápida. Hoxe temos un tasador, a Marcos Pérez, tasador de ouro e de xoias, de pedras preciosas, como a que ten Roberto na man. Así como abogado dirías que iso é valioso ou non? Como abogado e como home que non estou acostumado, diría que non é valioso, pero non entendo. É dicir, o que vale a man de Roberto, para que Pero- nos entendamos. Mans preciosas, ¿verdad? Regalollo a Merchate, cantos anos dixo? O home? 38 anos. 38 anos. Que nunca un regalo máis volver a ver. Claro, pero se nos fan un regalo, a mí se me fan un regalo e me din, isto un anel de diamantes. E despois, agora ven Marcos Pérez, o tasador, e me di que plástico podo demandar a miña parella? Podes presentar unha... Bueno, demandar, non. E presentarlle unha querela por estafa tampouco, porque cando somos parella, todos os delitos patrimoniais quedan anulados. Cuidado con isto, é dicir, se eu estou con Juan e lle collo cartos a Juan, iso non é un delito. Non é un roubo. No, non, a menos que exista violencia. Se non, simplemente por collerlle 1.000 euros da carteira que leva neste intre, non sería nada. Ollo como acaba de hacer un E respeto, un fillo a un padre tampouco, ou a madre. Tampouco, mentras non exista violencia ou intimidación, O sea, un fillo colle a seu pai ou a súa non nai demos cartos, ideas, eso non é un demos roubo. ideas, non demos ideas. No. Vamos dar ideas. E imos facer unha pequena pausiña. A volta saberemos se o anel de Merchi pois é bo ou non é tan bo, aínda que ela non o vende por nada do mundo. Iso dixo. Nuns minutos, no que andai. Non podías decir que era... Roberto regalou a súa parella aí 38 anos e nós estamos co tasador e xoieiro Marcos Pérez e imos ver. Agarda por Vamos a ali, ver. vamos. Recordamos que temos, hoxe falamos de pedras preciosas Que e bonito. temos varias incógnitas sobre a mesa. Unha delas será este diamante que pode custar 15.000 euros. Este. Podría ser. Podría ser. Ou 30 euros. Que bonitas as xollas que temos por aquí, non? Vemos de todo brila moito, non sei, eu son como unha urraca. Eu xa vexo isto, xa me poño tola. Pero antes de ir a analizar por que as pedras preciosas son pedras preciosas e por que están tan valoradas. Pois varios factores. A dureza é importante, as características de luz, de cor, aínda que o diamante
moitas veces o que se busca precisamente é a ausencia de cor, non? O máis blanquiño tamén está moi valorado. Para que a luz sexa a protagonista, non? Efectivamente. E despois un pouco, pero como pasa con todo, a escasez. Claro. Claro. A escasez. É unha pedra que hai moi pouca, ten unha dureza, que ten dureza quere dicir que vai durar moitos anos. ¿No? Por eso a diferencia que falábamos antes de unha circonita ou un Es brillante. que un diamante é para sempre, con ese Claro. eslogan le van vendendo diamantes de 30 Sí, anos. É sí. para sempre realmente? Sí, realmente. É a pedra máis dura que hai, ¿no? Nunha escala que se chama escala de Mohs, aí o que facemos, o que buscamos é a resistencia ao rayado. Entón, ningunha pedra pode rayar un diamante. Só o propio diamante pode Só un propio rayar o diamante, que é o que se diamante. utiliza entón para cortalos ou para rayalos. Entón, por eso, sí que tes unha pedra montada, sí que se pode romper, non? Pero o que é a resistencia a rayar non se vai rayar nunca. Por eso que se fai. Pode ser unha maneira dureza, para saber claro. se se trata Sí, dunha pedra exactamente. preciosa real ou non, E non? cales son as Intentar pedras preciosas? Temos o diamante e cales máis? Sí, despois, as principales, o seguinte, que ademais é o seguinte en dureza, o corindón, que é desa familia, son os zafiros e os rubís. Zafiros, que ten sería, color azul. En todo caso, esta, digamos, ¿no? Esta é máis aguamarina, pero, por exemplo, isto sería rubí. Esto sí, esto sería rubí. Sí. E despois, os berilos, que serían, en caso de ser verde, sería un aguamarina, e en caso de ser azul sería unha... Perdón, unha aguamarina e unha esmeralda. Porque diamante nunca hai diamante de cores. Non hai... Sí. Ah, sí? Sí, entón tamén son moi valorados. De feito, falando desa escaseza, teño entendido que a pedra preciosa máis cara do mundo actualmente é precisamente un tipo de diamante que ten unha cor moi característica, non? Un diamante vermello. Vermello, Diamante vermello efectivamente. moi intenso. Hai moi poucos. Entón, ese os De canto quilates... falamos? Dixen eu a máis cara do mundo, canto pode costar o quilate? Ou non sei como se mide. Pois eso non sei, está nun 1.000.000 de euros o mellor un quilate de... No é o sea, Bueno. para que os fagades unha idea, pode ser este tamaño. 1.000.000 de euros, un Claro. tamaño como este que temos aquí. Sí. Este do medio. Uf, cuidado. Estos, preguntades por os precios, este en pequeno, que son 0,25 quilates, por ejemplo, este ven sendo 600 euros. Falo xa de precio, non que despois nas joyerías, pois depende, ou sea, a marca, hai xente que lle Claro. pode por máis, non? Pero un precio medio, de calidad media tirando a boa, pois son 600 euros. Este xa pode pasar a 5.000. O valor de os diamantes aumenta de maneira exponencial. É dicir, xa, un xa diamante ves, de xa 4 ves. milímetros non vale o doble que un de 2. Claro, porque Vale difícil atopar moitísimo unha máis. pedra que teña, bueno, que teña eses quilates, que sexa tan grande, non? Claro. Entón, o grande que tes aí? Ese era o dos 15.000, non? Este, a partir de 15.000 euros, un diamante así, en estas características de boa calidade. A verdade é que non sei, logo veremos se son de verdade ou non, pero reflicten a luz dunha maneira que eu diría que pintan, se non están moi ben logrados, porque precisamente Claro. unha das características do diamante é esa, non? Sempre se dixo que ten que reflectir moitísima luz, que se Exacto. podes ver a través del como se tratase dun vidro, seguramente non se trate Exacto. dun diamante, non? Correcto. Pois aquí hai que facer diferentes probas. Unha, Veña. o anel de Merchi e outra dos diamantes. Hai diferentes probas para os diamantes, non? Deixamos a Merchi un pouco máis nerviosa. Facemos primeiro os Para o diamantes. Sí. Mercha, prove. Pois veña, vamos ver si estes diamantes de aquí son verdadeiros ou non, ou non son diamantes. Sí, unha das cousas que debemos mirar primeiramente, por exemplo, nestas dúas sortixas son ouro, pode ser ouro blanco ou pode ser aceiro ou plata, con pedras blancas. Aquí vemos que esta pedra está aí metidiña, está engastada, que se chama, non? Que está Sí. tapada con un pouquiño de metal para que Que non non está salga de aí. pegada, digamos, está Correcto. aí recollidiña. Eso é. Se vemos esta peza, non vemos que teña ningún metal por encima. Esta, bueno, a cámara non ve, se vemos máis de cerca, vense que as pedras van aí pegadas. Eso xa nos di que non é xollería, que é, Ningún caso, que é bisutería. non? Unha pedra preciosa iría Non. pegada. Vai Efectivamente. sempre engastada. Estas pedras o que levan é un plastiquiño por debaixo, que é o que lle dá realmente o brillo e tal, e despois podes utilizar pegamento. Se a un brillante lle pos pegamento por debaixo, pegas, Queda cháfalo totalmente todo. opaco e Exacto. non ten sentido. Correcto. Falábamos de outra proba que, a ver, non é definitivo, pero sí que nos vai a tirar un pouco por terra ese se hunde, non? Sí, como se fose un ovo. Ou Isto se- facémolo na casa para ver se Eso, o cando ovo está está ben bon, ou non, claro. Pois tamén coas pedras. Eu teño esta pedriña aquí, que pode ser un rubí, Rubí.
se o vetamos, vai para o fondo. Está no fondo. Non sei se Está se no fondo. conseguiu ver porque tan pequerrechiña, Sí, esa pero moi foi pequeniña. directa ao fondo. Lo que pasa é que tamén entendo que podría haber un... Toma. Mira que diferencia. Pero podría haber imitacións que tiveran máis densidade que a auga. Efectivamente. O cal se afundiron tamén. Efectivamente. Isto que nos di directamente que non é unha pedra. Que era unha pedra válida. Pero despois, efectivamente... Pintaba ben esa, Sí, porque están moi logradas. A verdade é que Están si moi non, así logradas. vistas, Sí, imagínate entonces eso se nunha mellorou moito, xoia. non? Nas imitacións Sí, e claro. nas... Sí, de feito, creo que o primeiro que hai que saber é que hai pedras naturais, pedras sintéticas e pedras de imitación. As pedras sintéticas pode ser a mesma pedra que hai na natureza, pero feita nun laboratorio. Podese imitar, digamos, esa... Facer a mesma. ese Como que elemento. falábamos O sea, das perlas, non? Sí, a perla está feita por unha ostra, Claro. pero pode Tamén ser que se a pode fixera facer. de maneira natural ou porque ti lle incitas a facer a protexerse e facer unha pedra. Marcos, e a proba do bafo ou a proba da néboa para o diamante, porque os diamantes tamén son moi condutores, non? Son moi duros, pero teñen unha gran capacidade de Sí, de conducir, de conductividade térmica, efectivamente. Pero sí que é verdad que eso está moi collido polos pelos. Para porque botarlle un pouco a lento e Claro, ver se desempaña rápido o diamante. Sí, pero depende moito a humedade que hai, as condicións, a humedade, a temperatura. Eu deso non me E fiaría. se esta non é 100% fiable e a do bafo tampouco, como podemos saber 100% de fiabilidade que o diamante que temos aí vale 15.000 euros? Que quedamos todos abrallados Vale, con eso, por exemplo. Hai algunha proba... Calupa miraríamos se está rayado, o que falábamos antes, non? Hai outras medidas con refractómetros e cousas que, bueno, non podemos ter aquí, porque realmente hai imitacións moi boas, O diamante sí que, o Pero moi circonita... boas que te poden engañar a simple vista a ti. A simple vista, digo, A simple vista, sí, sobre todo se a temos solta. Despois, se ti colles dúas e pos unha ao lado da outra, Claro, en sí que dis, comparación. hai algo, unha ten unha luz especial, E a non? proba do punto, iso en que consiste? Porque tamén se di que con eso Sí. se pode... Eso se temos na casa, porque aquí pois é verdade que non se pode apreciar moi ben, pero ti puntas nun Ai, mira, é o que estamos nun vendo folio. en pantalla, non? Mira, aí o podes ver. Se ti marcas un puntiño de color negro, por exemplo, mira, aí o tes. E cando ti poso unha circonita encima un vídeo, fai eso, fai todo círculo alrededor. Porque ten a maneira que ten de dispersar a luz. O brillante dispersa tantísimo a luz que cando ti polo encima de un puntiño, ese puntiño vaise por todos os lados, se vais a ver unha maraña Non aí se ve como... transparente. Non Entón, se neste caso, o da dereita sí sería diamante. Sí, Ou ao revés. Como se comporta. Sí, o outro forma un circuliño todo exacto. Entón, cando forma un circuliño exacto non é. Ben, pois, chegou a hora da verdade para o anel de Merchi, Temos aquí, que o ten Roberto Vilar. Saiche agora, non? Dicía eu que pola cor, Non se sabe fosen agora. pedras preciosas, de cales se Vou trataría? Eu quitar, dicía vou quitar, zafiro, pero non sei se ia ben encamiñada, porque como No, é o azul... zafiro é máis oscuro. É un azul sí. máis oscuro. Non hai Hoxe xa tonalidades? veremos. Non hai diferentes tonos... Pode ser máis, sí, como esta esmeralda, non, que vemos aquí, pode ser máis clara ou máis oscura, pero o zafiro ven sendo o Sería unha cor máis como esta, o non? máis coñecido que temos. Esa é máis tamén topacio azul, agua marina, non sei se teño aquí zafiros. Isto sería Que zafiro. diferentes? escuriño. Non, esas Sería son esmeralda e rubí? Non sei. turmalinas. Turmalinas, boas pedras tamén, Ajá. sí, pedras semipreciosas e co E se non se trata dun brillantes. zafiro, entón de que estaríamos falando no caso de que fosen pedras preciosas de verdade? Podía ser tamén un topacio azul, podía ser tamén tirando a agua marina, pero aquí Poder podía. que é o primeiro que vemos, non? É que non está pechada, que este aro está aberto. E iso que ten que ver? Isto non se fai en ouro. Que di? Isto faise en plata ou en bisutería, porque así ti móvelo un pouco e Tamén adáptalo. ti poñendo caras, Igual é unha Isto relación é algo correcta. así que sea o primeiro que nos ven, ¿no? Se fose A ouro ollo. branco, neste caso, iría que mal arranque, todo... Sí. Cerrado, sí. Pechadiño todo o anel, O non? arranque Sí, non ti foi cando bo. fas unha peza de ouro fala ben cerrada, fas a medida do cliente ou se pode reparar e por a medida. E despois o que vemos é o que falábamos antes, que as pedras están pegadas encima. Non están engastadas, Non claro. están engastadas, correcto. Pero mellor aforrou no anel e no engaste, pero a pedra sí que boa. Pero é que é moi Pero- grande. Eso se fora bon, eso canto vale. Eso se fora zafiro, canto máis ou menos canto podría valer. Unha pasta. Pero canto unha pasta. 30.000. Pois podía valeros, Por aí, sí. ¿no? Con esta calidad, con que- esta cor, esta cantidad de zafiro en este tamaño, No, podía pero ser. Merchi non contaba con A ver ese se o gasto. home pagou os 30.000 a engañar ou non. Eso sí que daría pena. Despois, algo que hai que mirar, da que a naturaleza nos brinda con colores maravillosos,
se ti ves unha cor que non nos ves normalmente na naturaleza, porque é demasiado, como falábamos desta pedra verde de aquí ou este azul, Sí. que é moi forte, que non estamos acostumados a verlo na naturaleza, eso pues, Desconfía. desconfía de que E co isto azul non onde vai está na ser... naturaleza? Por exemplo, hai algunha cousa azul que se coma? No. Onde está na naturaleza Hai azul? peixe azul. Pero non é azul. Por foras, bueno, algún tira un pouquiño. Peixe azul non é azul, Atanes, o peixe azul é blanco como a todos. Por fora, a pel, Pero é digo. boa táctica esa de ver que sea un color Pois- puro, non? Pois nada, en resumidas cuentas, pois esta é unha sortija de fantasía. Pero moi boa, verdad? Pero- De fantasía pero boa, Pero Pero que moi bonita, sostivo, moi bonita. Bonita, sostivo con colores. 38 anos de amor, que iso vale que máis vou que dar a- vou 30.000 euros entregar e ali que a teño Merche. bote. Pois está ben feita. Porque o É o que podo dicir. importante é o valor sentimental. Home, máis bonito era que valera 30.000 euros. Hombre, normal. Pero bueno. é bonita, eh? Sí. Queres levar este? Este é ouro puro, eh? Bueno, tamén. Esto regalas yo ao teu marido. Pois se queres ver ao Mar Montes un día, Sí, o... a ver Sí, se o pode a poner barraca. esto. É unha maravilla. Sí, sí. Bueno, pero é bonito, moi bonito, Sí, eh? vale. Isto tamén hai que ter gusto. Hombre, hai que ter tamén sentimento. Efectivamente. Claro que sí. Pues moitísimas grazas, Merchi, moitísimas grazas, Marcos. Moitas grazas. Pero a Marcos ímolo ver, tes que preparar a Gorsi un pouco as mans para tocar a Sí, guitarra. Ímolo ver agora co seu tributo a Joaquín Sabina. Nos imos ver como se está vivindo na Coruña este día do Rosario. Veciños e visitantes achéganse á cidade para participar nas misas e na ofrenda floral a patroa coruñesa.